Citas e referencias desde Word. Para inserir citas e crear bibliografía en Word, empregamos a pestaña Referencias. O primeiro é crear a túa propia base de datos coas fontes bibliográficas que precises, ben sexan libros, artigos, capítulos de libro, páxinas web, etc. Poderás incluir facilmente as citas e a bibliografía que vayas a empregar no teu texto seguindo 3 sinxelos pasos. Administrar as fontes. Preme na pestaña Referencias e selecciona o estilo de citación que vas a empregar en Estilo, APA, Chicago, etc. Elixe o máis axeitado. Neste caso, imos a empregar APA. No botón Administrar fuentes, abres unha xanela emerxente que presenta dúas listaxes. Lista xeral, que contén todas as fontes almacenadas en Word e que podes utilizar en calquer documento de texto, e a lista actual, que contén as fontes que queres citar neste traballo en concreto. Para crear unha fonte, empregas o botón Nuevo. Esta xanela permite introducir os datos de cada fonte. O primer dato é elexir o tipo de fonte bibliográfica, libro, sección de libro, artigo, etc. E posteriormente, cubrir os outros datos, como apelidos e nome de autor ou autora, ano, cidade, editorial. Cando aceptas o rexistro, a fonte engades á listaxe. Podes pasar fontes da lista xeral á lista actual. Selecciona unha fonte e preme no botón Copiar. Segundo, inserir as citas. Agora, para inserir unha cita no teu texto, vai a Insertar cita. Word mostra unha listaxe con todas as fontes que gardaches e selecciona a fonte que queiras. A cita, no estilo seleccionado, aparecerá directamente no teu texto, onde xa colocaches o cursor. A cita inserida contén un formato que pode seleccionarse e actualizarse. Preme sobre a cita e aparecen varias opcións. Editar cita. Podes engadir a páxina da obra orixinal na que se atopa o texto citado. Editar fonte. Enlaza no administrador de fontes. Podes engadir máis información ou editar os datos existentes. Terceiro, engadir a bibliografía. Preme en Bibliografía. Para abrir unha xanela con varias opcións, tes que seleccionar unha para que Word xenere a lista de obras de referencia ao final do teu traballo ou capítulo. A bibliografía inserida contén un formato que permite actualizala cando introduces novas citas no teu texto. Imos a introducir novas citas. Para actualizar a bibliografía, preme sobre a lista de obras de referencia e selecciona Actualizar citas e bibliografía. Deste xeito, aseguraraste de que a bibliografía este sempre actualizada.